Desde o BNG queremos denunciar a falta de transparencia da Xunta de Galiza e o ninguneo ao Parlamento Galego e ao Consello de Contas. Hai unha comisión neste Parlamento na que debemos avaliar os informes que este organismo independente emite sobre áreas tan importantes como os Sergas, os fondos europeos e un longo etcétera, e o Partido Popular tena bloqueada desde hai máis dun ano. A convocatoria de eleccións non xustifica que esta comisión non estea sequera prevista, e desde a última vez que se debateron eses informes, xa o Consello emitiu máis de 25, tan importantes como algúns que amosan a privatización dos Sergas, o sobrecusto das autovías galegas, a falta de transparencia dos fondos europeos ou eses contratos da COVID-19 que o Partido Popular ven de rexeitar investigar nunha comisión específica. Desde o BNG entendemos que isto é un escándalo e, desde logo, imos registrar unha petición de reunión desta comisión para poder avaliar todo o que nos din eses informes que amosan un Partido Popular que moito presume de rexeneración democrática, pero que despois o que fai é intentar ocultar esta información para que non se vexa a chapuza da súa xestión. O noso compromiso, o compromiso do BNG, é coa transparencia, co rigor e co traballo que nos encomendaron os galegos e galegas como líderes da oposición, e registraremos esta petición para que canto antes poidamos debater sobre eses informes.